Levo 23 anos ao fronte da explotación, que herdei dos meus pais e os meus pais dos meus avós. Decidí-me seguir con a explotación familiar aquí en Ramil. A mí sempre me gustou o rural. Nacín aquí, ainda que pasei un tempo noutros traballos, o meu sitio sempre estuvo neste lugar. Con 9 ou 10 anos, despois de vir do colexo a facer os deberes, dedicábame a axudarles a meus pais nas tarefas da casa. Meus pais preferían que estudiase e me dedicase a outra cousa, pero eu sempre quixen estar neste lugar. Ainda que comparto a partes iguales co meu marido o peso da granxa, creo que as mulleres somos primordiales nas ganderías e no rural. Eu encargo-me do moxido, das vacas, a reproducción e o ben-estar animal, de 300 e pico animales que temos. A nosa función sigue sendo fundamental nas explotacións gandeiras e, máis sobre todo, no cuidado da familia, que é onde temos un peso máis grande, como o cuidado dos nosos fillos e da xente maior. Avanzamos moito. Antes a muller casi non saía da casa, nin carné de conducir tiña. Agora os avances tecnolóxicos tamén melloran moito as tarefas da ganadería. Eu xa conto con relevo xeracional. A miña filla e o meu fillo ven aquí o seu futuro.